Ola amigos, hoxe vamos falarvos dun instrumento moi curioso que sempre nos preguntades por el nas actuacións, que se chama alboca. É un instrumento tradicional vasco, aínda que o seu orixe non está claro, porque é un instrumento moi común no norte de África, sur de Europa, hasta en Asia. É un instrumento aerófono, de doble tubo e de lengüeta simple. Os que sabedes de música xa non vos explico. E os que non sabedes, investigado un pouquiño que Google sabe de todo. Este que vedes aquí é unha reproducción en plástico. Unha alboca tradicional tería aquí un corno, aquí outro corno, estos serían dúas canas, e isto sería unha peza de madeira. Entón, ten un sonido moi ancestral, digamos, por ter lengüeta simple, que son das primeiras que se empezaron a facer. Entón, a particularidade deste, ao ter dous tubos, fai notas dobles porque, como vedes, un tubo ten 5 buratos e outro ten 3. Entón, un dos tubos en certas notas actúa como bordón, como se fora un roncón dunha gaita, porque isto basicamente é unha gaita sin fol. O fol usámolo coa boca, cun método que se chama respiración circular. Para quen non o coñeza, que investigue tamén en Google. E agora vamos, pois, cun pouquiño de música vasca.